Durante unha xuntanza mantida cos veciños da parroquia de Aguiño, o alcalde de Ribeira amosou a súa disposición a modificar o proxecto que se está a executar na rúa Castelao, introducindo algunhas das demandas propostas pola veciñanza. O único requisito é, segundo Manuel Ruiz, que as melloras introducidas respecten o contido do Plan de Mobilidade Urbana Sostible de Ribeira, que establece que cando os anchos da vía non permitan a dobre dirección, o aparcamento e unhas beiras rúas accesibles, a prioridade será sempre a accesibilidade nas mesmas. Neste caso, dado que o ancho entre casas non dá para manter a dobre dirección xunto co carril bici, aparcamentos e beiras rúas accesibles, o Concello priorizará o acceso ás vivendas dos veciños. A partir de aí estudaránse melloras no traxecto do carril bici ou nas paradas de autobús. Dende o Executivo lembran que este proxecto, orzamentado en case 1 millón de euros, non se reduce a dotar de dirección única á rúa Castelao, senón que implementa outras melloras como a recollida de pluviais, a creación dun miradoiro na zona da Tasca, a remodelación da entrada ao porto e a creación dunha pista de pump track.